Don Antonio Fraguas foi unha persoa que se pode definir con moi poucas palabras, como sabia, amable e sempre disposta a axudar. Pois don Antonio Fraguas foi un profesor que dedicou toda a súa vida á cultura de Galicia, a estudiala, a comprendela, a transmitila e a conservala. Antón Fraguas foi unha figura do galeguismo, un defensor, un namorado do seu país e, sobre todo, un estudoso que dedicou toda a súa vida ao saber do pobo. Foi un bo etnógrafo e un bo historiador. Cando puido, porque había liberdade, foi un nacionalista galego, até o ano 36, e logo seguiu sendo un galeguista sin fendas, pero xa non metido en política, vamos, dende o ano 36 até que morreu. Foi unha persoa moi sabia, un home que foi enlace entre a xeración, o Seminario de Estudos Galegos, a xeración Nós, e logo a xeración toda de posguerra, o Instituto Sarmiento e todos os estudos de reconciliación nos tempos democráticos. Antonio Fraguas foi un representante dunha xeración que sufriu moito, que viviu unha grande esperanza histórica que foi a saída, a construción dunha Galicia posible e que logo sufriu o gran mazazo da guerra, que matou a moita xente, outra moita xente marchou para o exilio e outra moita xente quedou no que chamamos o exilio interior. E esa xente que quedou aquí foi capaz de construir un espazo de conciliación, de búsqueda de vontades comuns para sacar adiante e recuperar a esperanza. E eu creo que Antonio Fraguas representa moi ben a esa xente que uniu esforzos para recuperar a esperanza da cultura galega. Antonio Fraguas creo que representa a ponte coa Galicia que fomos, coa Galicia do século XX, unha Galicia que el xa consideraba que se estaba esvaendo, porque os cambios foron moitos, a transformación do rural foi bastante acelerada e, polo tanto, el recolleu todo ese acervo cultural, toda esa sabedoría popular que lle transmitiran, representa unha ponte coa Galicia que fomos, co noso pasado e para construir o noso futuro. Pois don Antonio foi unha figura clave para que este museo puidera sair adiante, para que a cultura de Galicia teña hoxe a consideración que ten e que neste longo proceso de cambios e transformacións non se perdese boa parte do noso patrimonio común. Foi, para min, a pedra angular de moitos dos movimentos que houve no noso país, a nivel social, a nivel político, a nivel cultural. Foi un home que soubo comprender, que soubo traballar, que soubo aglutinar xente ao seu arredor, que tiña continuamente discípulos, persoas que o escoitaban ou que o escoitábamos ao seu arredor. Para min sempre foi como unha enciclopedia andante, un home interesadísimo en calquera ámbito, sempre con un papeliño, un bolígrafo, tomando nota, e sempre pedindo a xente de arredor que lle pasáramos calquer manifestación, calquer cousa que lle pudera ter interese. El contaba, como anécdota, de que a súa ilusión era ser condutor de tren en Río de Xaneiro, en Niterói, e acabou sendo profesor en Galicia, grazas a un mestre. E cando estaba unha vez na escuela, que lle dixo que quería falar con súa nai, o mestre, dixo, eu quero falar con túa nai. Ele era moi medoso, e dicía que quererá dicir que eu faría para ahora quere o maestro falar con miña nai, era para lle dicir que ese rapaz que había que darlle unha carreira. El, cando chega da aldea ao Instituto de Pontevedra, que, por certo, era o único aldeán, e por eso chamaban os seus compañeros o da aldea, Antón o da aldea, que non había outro. El ali, cando se chega ao galeguismo, polo magisterio de Antón Losada Dieguez, que era catedrático do Instituto, e Alfonso Castelao, que era profesor de dibuixo. Sí, Losada Dieguez foi un formador de todos eles, foi quen os animou e ao mesmo tempo quen transmitía
a ilusión de estar construindo un proxecto colectivo, que era o proxecto da modernidade de Galicia. Eso é importante. Outro é Castelao. Castelao era a paixón, era a inventiva, era a imaginación, era o profesor de debuxo, era o profesor de moda, digamos, naquele momento. Era un profesor que rompía moitos esquemas e transgredía moitas liñas, que debuxaba, que pintaba, que publicaba no xornal, e entón era, digamos, un profesor distinto, e exerce un poder de atracción tamén moi grande sobre ele. É que cando chegou a estudar na universidade, onde realizou estudos de historia, non esqueceu que era daqui, que era de Loureiro, que era da Galicia rural, e hai moitas anécdotas referidas a iso, non? A persoas que puideron estudar grazas ao seu apoio, a que conseguiu bolsas de estudo para esas persoas, porque para el a docencia era fundamental e entendía que o futuro tiña que pasar pola educación. El entendía que a cultura galega explícase polas profundas raíces populares que ten. A cultura galega aliméntase históricamente da resistencia e da lealdade que un pobo tivo consigo mesmo ao longo dos séculos. Antonio Fraguas era un estudioso desas raíces profundas que explican a identidade da cultura galega. Mira, el levaba sempre unha carteiriña onde levaba follas, folios e un bolígrafo e estaba sempre tomando notas, facía notas de todo. Pois recórdano de unha maneira moi cariñosa, recórdano no balcón da súa casa cunha libretiña tomando notas mentras a xente estaba pois nas leiras. Ora que tiña unha que foi miña cuñada, que era portuguesa, e miña irmã a máis nova que a min, tiñan dos veces por aí abaixo, e íbamos traballar sachalas con a sacha. Cantaban que era unha maravilla. Aquilo era a ilusión das oírles cantarem. Miña irmã ainda cantaba mellor que a outra. Puñase, estaba daqui, e pasaba para o balcón de abaixo a escoitarem como cantaban, e apuntaba os cantares que cantaban elas. Recollía todo o que vía ben e mal. Era un señor, non hai ningún como ele, perdonen ele. Antonio Fraguas era un home bo e era un home moi retranqueiro, con moito humor. A min, en ocasións, non sei por qué, chamábame o Etarra. Non sei se era polo apelido ou porque me consideraba que era demasiado vehemente na defensa de determinadas cousas, pero chamaba, ás veces, con agarimo, con malfacial e todas as cousas, chamábame o Etarra. Eu nunca lle preguntei por qué. Eu recordo cando no ano 1983 se constituiu o Consello da Cultura Galega e ele incorporouse ao Consello da Cultura Galega, pois un sector decía que aquelo era unha colección de momias. E ele sempre decía, decidelle aos vosos amigos que aquí non hai momias, todos somos super momias, moito máis que momias. E o decía con esa economía e ese sentido de humor que decía, se hai sitio para todos, home, non botedes a ninguén fora. El, nos últimos anos da súa vida, xa tiña certas dificultades e subir hasta o segundo piso por estas escaleiras maravillosas xa lle costaba, iba despaciño, calado para non gastar folgos, e decía, poderemos poñer algún día un ascensor, e algún día haberá un ascensor. E algún día chegou o día en que tuvimos un ascensor, pero don Antonio xa non vivía, xa non puido disfrutar dele.